As clínicas veterinarias piden tranquilidade aos donos de mascotas polo coronavirus. Asociacións e entidades que traballan con animais de compañía reiteran que as mascotas non desenvolven ningún papel na enfermidade provocada polo COVID-19. Non existe ningunha evidencia científica que indique que as mascotas son portadoras ou transmisoras de coronavirus. En todo caso, os animais poden funcionar, iso sí, como portadores pasivos de partículas virais, na súa pel, no fociño... En esta última situación, poderíase dar o caso de que unha mascota estes posta ao virus con persoas que, suf, que sofran a enfermidade e estean excretando o virus. Nese caso, recoméndase lavar as mans despois de tocar os animais. ...de que estedes tranquilos que tanto os cans como os gatos ou cualquier mascota ou animal de compañía que teñades na vosa casa non vai a ser transmisor de ninguna enfermedad para vos. É certo que cando saquedes xa a calle, debedes despois guardar unhas mínimas normas de higiene, como as guardades con vos mesmos lavando vos as mans. Entón, limpades os peciños ao chegar a casa e listo. Pero eles non son transmisores de ningunha enfermedade relacionada co coronavirus, vale?